Chégateme aquí o vídeo. Pónteme aí. Quen foi o argalleiro para empezar de todo isto? Fostes ti, non? Bueno, vamos a decir que sí. O vídeo é unha persona que vive aquí en Baroña e que é unha das persoas que máis está loitando por recuperar a historia inmaterial, o sea, todo o noso folclore inmaterial que pervive e perdura nas memorias das xentes que aínda están aquí con nós e quere o manter, quere o conservar. Nusca, que é necesario. Sí, sí, Estamos que o é. xusto no momento onde hai esa xente maior que ten esas historias, ese conocemento, e que por descoas xa van a faltar, van a ir morrendo pouco Sí, a pouco. claro. E se non aproveitamos ahora, se non recuperamos ahora, despois perdes. Sí, sí. Entonces, despois podemos dicir, eu acórdome desto, xa é porque non podemos acordarnos da xente que o viveu. Eso. Pois aquí estamos hoxe para facer como... Bueno, tenemos que facer en varios días, porque aquí ven un montón de personas que veñen para falar, para contar, para deixar que a memoria abra camiño a través da fala. Ven para aquí, Cipriana. Está funcionando. Sí, No, vente no, vergonzosa, non está non? funcionando, Vente, vente. Vente para aquí, non te Porque vergonzosa. me dixo ahorita que estabas falando... Hai que contalo conto ti. Non, contalo ti. Pois, Contalo ti. Ven aquí, miña guapa, ven aquí. mirade, Cipriana é unha veciña máis... Mira por aí para a cámara, Me Gonzo. cago en É unha ti. veciña máis, igual que moitas que temos dentro, que imos a ver, que lle gusta falar ainda ca xente maior, que lle gusta escoitar, que lle gusta aprender. E ela, gracias a ela, tamén sabemos moitas historias de moitos que xa non están, pero que tamén lle contaron, e que ela foi das, como está facendo Nusca ahora, como estou facendo eu, intentar escoitar para poder replicalo. E Cipriana aproveitámonos dela porque sabe moitas veces da súa primeira man. Porque sabe a quer falar, e ademais é moi faladora, é peor que a min aínda. Aínda, sí. Entón temos moito que falar, e todo o que vamos a recoller aquí recóllese en un título que me parece maravilloso. Quen escolleu o título? Xa leo así. Saleu así, pero bueno, o título é Contos das Silveiras, o sea, non se pode coller un título máis bonito porque as silveiras se enganchan. As silveiras teñen eses peteiros que che agarran e que che din pa onde vas? Pois o mismo é o que queremos recoller aquí. Pa onde vas, historia? A onde queres ir a parar? Quédate aquí con nós. Vamos a empezar a recoller todo E isto. tamén cantas corredoiras, camiños, cantas silveiras escoitaron ese tipo de contos, que tamén é interesante. Se puderan falar de xeso dos niños, non? Estaba falaran, pensando silveiras eu, falaran. se as silveiras falaran, ai, se as paredes falaran, ai, se esa pedra falara, sabes? Pois todos eses contos de aldea, misteriosos, de xente que viveu e que xa non está aquí. Vámonos, Maruja escapa no seguido da cámara, Dios mío, querido, co guapa que está, ademais, mi pai. Porque depois dis que depois ten que ir á misa. Así que vamos alá, porque temos un montón de xente ali esperando por nós que nos van a contar un montón de cousas. Posiblemente, en moitos anos, isto será un tesouro. Eu me pagaría por ver un segundo de vídeo de meus abuelos vendendo os pirulis. Ver un minuto de vídeo de meu abuelo dicindo el pirulí de La Habana. Que se come sin gana. Eu vendo a nosa taberna funcionando. A meus abuelos. Bueno, pois chegará un momento que mirarán este vídeo, pero o verán como eu vería o de meus abuelos, ou tío da taberna, e o todas vós que vamos dar a ver por unha ventanilla, falar un minuto a vosa abuela ou a vosa abuela. Eu xa de mí mismo, teño unha pena por non ter así fotos ou vídeos de cando andaba cas vacas, co carro, que non estuve ahora No, Dios me libre de gravar Ti todo. non mires para a grabadora, ti fala o que tens que falar é listo. Agora xa. Se eu vas a ver non almorzaba, carajo. Non mandes só vou tomar as tostadas. Mañana levaba un cesto de comida, de empanadas, de bicas. Se vas á tarde, non vais a levar empanadas á tarde. Ibas para todo o día, xa ibas para todo o Entón, día. tiñas que dar unhas galletiñas de coco, eu chamaba as galletas das leiras. Bonicas de arroz e máis unhas ouviñas en escabeche, que estaban moi ricas. Pero vos que ibades para a leira de picnic? Ai, das dúas cousas. Primeiro traballábamos como manejos, e depois xuntábamos a comer. Non había televisión, e entón se xuntábamos na casa dos veciños ou na porta a contar contos. E viñemos coa taza do caldo. Xuntámonos nunha porta e íbamos coa taza do caldo para comerlo ali. E entón despois empezábamos a contar contos, a cantar, e despois cando empezábamos de marcharnos,
Cada un quería coller a súa taza, pero xa non sabía cal era. Levaba unha. E non lle poñíades o nombre por abaixo? Non lle poñíamos o nombre. E entón, depois, outro día a mañan, ibas a lavar as tazas. E, ai, mi madre, esta non é a miña taza. E cantábamos a cantar ao que máis podía botar coplas uns aos outros, un nunha porta e outro na outra. Nós daqui e vos dali somos tantos como a vos. Nós comemos o carneiro, e as cornas son para vos. As cornas que son? As cornas son os cornos. Non había cociñas de ferro, non había nada, había unha lareira. E chegaba un e dicía, queríase sentar en riba da lareira, pero xa non tiña sitio. E entón chegaba e dicía, ai, mi madre, vamos, estades aquí todos cheos de fría, todo. Collía un mando de pluma, botaba arriba da lareira, e como facía moitas lavaradas, marchábanse todos os que estaban. Que daba aí a contar, un día sentábase eu. Bueno, conto unha xa deso de Santa Compaña. Cando éramos pequenos íbamos á casa de meus abuelos e non había foques, nin había luz pola calle, nin había nada. Entón, cando viñamos para a casa, traíamos un tisón e viñamos facendo así. Co tisón? Si, o tisón, e co tisón viñamos facendo así e víamos onde pousábamos os pés. Pero a maioría da xente levaba fachusos, que era palla enrollada Con lume. con lume. E entón iba así, e despois dicían, era a Santa Compaña, porque, como dicía como contaba a tua nai, porque o fachuso facía as luciñas e iba andando polo camiño, e a Santa Compaña iba todo. Pero nós facíamoslo co tisón. Co Tiñamos tisón. sempre, e a xente que che vía de lexos, claro, pensaba que era a Santa Compaña. Que decían que hasta andaban por encima dos árboles, dos pinos, que cando vían de noite, vían ao lexos, e que andaban saltando dun pino a outro. Entonces, claro, diste quen anda saltando dun pino a outro, entonces créelo, eres unha rapaza, Claro, claro. e créelo. Que vira eu? Non, eu non vi nada deso, pero eu teño oído eso. Dicían que vía os mortos ou que vían as Sí, luces. que había luces. Santos óleos dos É que sabía de cal día era o que iba a morrer. El vía as luces ou na casa, no cuberto da casa que iba a morrer alguén, ou ten vindo de pescar de noite e el collía e iba por outro camiño, pero fijábase na propiedade que ele estaba. Dicían por eso, porque que lle cambiaran os santos óleos cando o bautizaran. Eso Pode tamén o ser. di miña nai. Dixo, así, falando cousas de antes, e dixo que el vía, pero que non lle gustaba tampouco ver esas cousas. Cando iba a morrer alguén, que vía cousas. así cousas, e iso non che me gusta nada. Cando nos bautizaron, cando me bautizaron, que me puxeron non sei que cambiado. Iso pasou hai moitos anos, cando morreu o meu abuelo estaba fora, morreu fora. E dixolle Tomasa, no cabo deste ano vai a morrer un cabo de casa. E dixo, ai, sí, ela quen é? Está aquí ou está fora? E ela, por non lle dicir que estaba fora, para non lle dar, para non asustala, dixo, non, ese cabo de casa está aquí. E resulta que era abuelo, pero que estaba fora, non lle dixo dicir, dixo que o vira sentado no masadoiro da nosa porta, no asiento, co sombreiro, cando ela iba para a fonte, veu ali a meu abuelo, co sombreiro sentado na porta. E ao pouco tempo chegaron as noticias de que meu abuelo morreu. Estas cousas poñen a piel de jaliña. Non creemos, pero verai, Estábamos na casa, que era o fin de ano, e ela estaba na súa casa, estaba moi maliña. Pois en ese momento sentámonos para comer o marisco. Eu non pude comer, eu empecé a sentir unha cousa miña, sentir unha cousa tan profunda, a pensar nela, aos 10 minutos chaman á porta, que antes chamaban á porta para che dicir, morreu tu irmán, Josefina, morreu tu irmán, pois eu conectei con ela. Notástelo? Eu conectei con ela nese momento, e morreu na hora que eu me puxen mala. O outro meu tío estaba en Santiago igualmente, estaba maliño, e tamén era así un aquel, e nese momento, pois, dixenlle a miña nai, mamá, eu teño que ir a Santiago. Pois, nese momento que eu digo, teño que ir a Santiago, chamaron que morrera o tío. Fíjate ti. Non sei. E foise para apañar o atume, ela vai súa tía. Empezou a apañar, e parecía que miña abuela diante. Ela levantábase,
E diría a súa tía Carmen, eu teño que ir para a casa, porque eu son capaz de apañar tú. Eu estou a ver a miña abuela seguir. Non sabía nin que estaba enferma, que iso foi un lunes. E despois á mañá volveu a vir o médico e dixemos que bueno, foron unha embolia, que lá cando chegou miña irmán do Batume, se lle dixo súa sogra, que á tarde que viñera a Baruña, que estaba súa abuela moi mala. Nós fixemos a casa, e cando fixeron a casa, os canteiros, cando se acababan de facer a casa, pois tiñan o alboroque. Ti sabes, non? Que Non. Non. Pois unha comida, unha comida... Así na blanca, chamanlle lá. Así a blanca. Nós aquí diximos o alboroque. Eu tiña 4 anos, e estaban cenando. Estaban meus pais, estaban meus avós, e os canteiros que traballaban na casa. O avó de María Rosa levantouse e foi a abrir a porta da casa. E cando ven de volta dixo, non había, dixen, quen era? Non había ninguén. E seguiron casena e todo. O outro día pola mañá, ele foi polo monte para traballar a pedra, como sempre, encontraron no moto xa ao día seguinte. E mamá sempre dixo, viñeron non avisar porque non tiña por que levantarse el, porque había xente da casa. E foi mirar á porta que empetaba. E foi el, o que non sei se só o sintiu el ou se sentiron todos, el foi o que se levantou e outro día pola mañá encontraron morto no monte. Iso foi verdad, porque sempre foi verdad. Estaba sentada na cociña vendo a televisión. Non sei se quedei media adormiñada, estaba vendo a televisión, serían as 11 da noite, despois de vir de traballar, estaba cenando. E sinto a man de miña nai aquí. E dixo, ai, mamá, asusteime, non? E dixo, mamá, non sei, como se... E dixo, ai, Dios mío, mamá gustaba disso, era moi aquelada do luto. E dixo, mima, debe de querer estrangular por non lle poñeros luto. E dixo, porque aquí, así non, aquí, como na casa. Dixo, mamá, ela era moi fanática do luto, moito, que lle puxeran luto. Fun para traballar outro día e contei-yo ali unha... E dixo, non sei, eu asustei un montón, porque vin a man dela así, sarquiña, así, dixo, mima. Entonces, ela preguntou a estes que saben, e mandou un audio que non era porque maquelara, que seguramente ela non se pudo despedir de min, e que vería que veu a despedirse. Dixo, pero se fai, contestei, se fai xa 2 meses e pico que morreu. E dixo, para ti, sí, pero eso para eles, ao mellor, pasan uns segundos, ou un pouco tempo. Entonces foi que non se despideu de ti, e veuse a despedir. Se che volve a pasar algo máis, contalo, pero se non che volve a pasar, é que ela veuse a despedir de ti. Hasta hoxe. Non volvín a soñar, nin ver, nin nada. Pero tamén diz que non se debera de nombrar a persona. A miña nai iba na casa dunha veciña que era irmán de miña abuela. Estaba moi maliña. Entón, despois diz que quedou bastante ben. E a mañá dixeron, bueno, agora está a buiña, vamos para o monte. E chegou á casa e dixolle miña abuela, morreu, non morreu? Miña irmán, e dixolle ela, non, mamá, agora quedou ben e vimos para o monte. Dixo ela, ai, mi madre, a mí que me pasaría? Porque eu estaba na cama e a mí xa me pareceu que era un home de sombreiro, pero eu nese momento chegou e puxo unhas mans na cara. E dixolle eu, Carmen, que me queredes? Eu dixo así, diz que sinteu tropear pola casa abaixo polas escaleiras e que baticaron a porta e pois. E dali a pouco tempo chegou de razón que morrera a irmán da América. Sí, pero por que dis que non se pode nombrar? Porque se non lle dixera Carmen, que me quere dizer, lle dixera, era ti quen és, que me queres? Como eu que lle falaba. Dixía miña abuela. Pero ela, como estaba súa irmán, moi mala, pensou que era súa irmán, pero nese momento se deu de conta que non era, que era un home de sombreiro. Cando morreu miña nai xa fai uns cuantos anos, na onde traballaba, iba a traballar polas noites, así ás veces, e os rapaces eran mudos e saliron, marches que deu sola na casa. Estaba na cama,
E despertei así sin... Sabes, como que diste, ela, porque despertei. E nesto sinto que me fan así nos pés. Suaviño, eso, tanto me asustei, puxenme a rezar. E non fui capaz de encender a luz nese momento, pois tiña que ser ela. Pero non me apertou os pés así con forza, non, así por riba da roupa, suaviño, os dous pés. Paseino tan mal, pero bueno, reseille, nunca máis me volveu a... Acabouse. Acabouse. Eu quero que me enterredes inteira. E meus pegachos. Como que inteira? Ajo, eu quero que me enterredes, si queredes donade todo o que se pode donar, pero inteira nunca me enterredes. E xe, meu pai, vamos a tal, e non existían. Había empezar a poñerlo en Vigo, e eu decía, a mí como se me levades, nunca é moi caro. Cojo eu, pois inteira, a mí non me enterredes, Contame máis as semisas para o castro medio. Pero inteira non, porque che contaban as historias de apareceron unha que dera a luz dentro do ataúd, a outra que lles empezara a salir. Era onde non tiña meu pai, así é como me enterredes vivo, hei de vir aquí que vos hei de matar a todos. E tocamos nos pés, niño. E dicirlle meu home, hei de meter un móvil Manolo para que chames. Cando morreu, pois alá non había panteón ni nada, entonces, bueno, ali nas cidades xa é moito máis fácil incinerar, logo xa hai máis porcentaje de incineramentos nas cidades, non? Entonces, miña madriña incineraron, dixo el que se trouxeran parte das cenizas aquí a Sagrado, o Son, porque era de aquí do Son, e outra parte quedou miña madriña con elas na casa, pero cando viñeron aquí a traer as cenizas, bueno, pues estuveron en Agüín, viñeron para a casa de miña nai e tal cual, porque viñeron a traer as cenizas. E miña nai, cando se enterou do plan que fixeron, bueno, toleou, dixo, será posible? Pois a sinvergüenza de miña irmán non a só a Japito. En vez de enterralo inteiro, foi no asar. Quen é Japito? Era o morto, era o cuñado. Eu non, a mí me enterrou de inteira, Iso é longa que me dixeran alguén que o ase, no aso, enterro inteiro. Que si que de noite oían bater no cemiterio. Pero claro, non entendían foi, e o outro día cando foron, pois estaba a caixa tamén toda rota de pejar patadas e de reuniar. A mí contaronme que fora de camiño xa, que tocou unha caixa e tal. Esa familia sempre se chamou a familia da resucitada. Vían luces quen? Os veciños ven Sí. estar alrededor da iglesia. Sí. Son poucos, pero vían luces todas as noites. Entonces, foron xunto ao cura, que era Don Sabino, e hai Don Sabino, que todas as noites hai luces no cementerio, os difuntiños algo quererán misas ou quererán, porque é imposible, ali en tal sitio, máis en tal sitio, hai luces todas as noites. Pero se hai luces todas as noites, pois vou vigilar tamén. Claro. E viña a poñer luces a súa nai de noite. Vaya. A súa tía. Tiña un irmán que estaba casado, normalmente nas festas ou tal, sempre se chocaban ou tal, e dixíalle a muller, nos vai ter que morrer, a ti non se te ocurra levarme flores. Como me leves flores, sal tras de ti. O chiste é que ao final morreu e non esperábamos que morrera. Collín esa cousa, non sei se é que a impresión que collo tal, con eso de oír de falar ao mellor, dicía a muller, se cando eu morro non se te ocurre levar flores tal. E cando un día soño e vexo, ainda parece que unha camisa a listas azules e blancas. Eu contei, carai, vinha un moncho todo guapo. E dime a muller, ai, pois eu nunca soño con ele. E unha vez soñei, e estaba de espaldas. Ese é o chiste, vai poner un chiste intermedias. E eu ainda lá no outro mundo capa dela. Antes ibase moito a andar a noia, iba a xente a andar, e iban para a noia unhas cuantas. E cando chegaron aí por boa, encontraron unha xente pola carretera máis un cura. E iba un cura tamén, e dixeron, pois vanche para levar ao señor a alguén. E daquela había moita costumbre desa, que levaban, incluso temos estado nas leiras a tocar a campana para levar ao señor, e dixi, mamá, veña, que vai a unha, para acompañar ao señor, que a alguén lle van levar os sacramentos. E, bueno, pois, colleron unhas que iban tamén andando para a noia, xuntáronse no grupo que iban, e entraron nunha casa.
Entraron nunha casa, entrou o cura, entraron todos, e puxolle os sacramentos a unha chavala. Había dúas chavalas nunha cama. A unha chavala que estaba contra a ventana. E vai ese que lle puxo os sacramentos, e todo acabou todo. Marcharonse todos, desapareceron todos, o cura mala xente que... E quedaron elas dentro da casa. Pero depois non puderon salir que estaba a porta pechada. Ai, cono. E entón, vai levantouse o home da casa, e encontrouse con esa xente dentro da casa. E vos presentes aquí. E nós entramos aquí porque viña un grupo de xente. E máis o cura. Un cura. Sí, e puxo os sacramentos a unha chavala que está aí nesa habitación. Na cama. E entón, claro, o home quedou xuco. Entón, falaron con unha veciña, elas falaron con unha veciña, mira, pasou-nos isto. E nos queríamos saber se de verdade esa chavala lle vai a pasar algo. E a chavala, aos 2 ou 3 días, morreu. Pero era unha chavala que xa estaba encamada. Unha chavala que non se sabe, estaba na cama, pero non se... E o dono da casa non conocía a chavala? O dono da casa, que era a súa filla. Ah, era a filla. Era a súa filla. Ah, joder. Que morreu a nai moito pequeniña. Entón, sabes, falamos outro día, preguntando que sabíamos de quen era. Entón, claro, xa non vai que fai o home, bueno, o pai carrapasa, porque, claro, que atendía aos fillos e todo, ao final eran as mulleres. Eles carrapasa, a mi niña sabía todos os días, peinadiña, todo guapa ben preparadinha, tal. Entón, claro, como a rapasa sabe tan ben peinada, entón, o pai sabía que salía da habitación peinada e vestida, pero a rapaziña era tan pequeniña que non era extraño que se peinara así. Entón, un día dixo, bueno, vou mirar o que pasa aí. Entón, por a mañana, levantouse sempre, efectivamente, foi a abrir a porta. Entón, cando abriu a porta, veu a muller, que morreu, peinando a rapaza. E dice que lle dixo, non sei como se chamaba o home, Manolo, ou José, ou tal, pero que fixestes, home? Porque a rapaz preguntou, quen se peina? Mi niña, vos están japa? Peina mi mamá. Entón, ele dice que abriu a porta, e dice que esa persona, a muller, estaba morta, e dice, pero que fixestes, home? Por culpa de descubrirla así, non por máis despois do día desapareceu. Non me digas. Eu iso aí, a muller me dixo contar eso. É que no momento en que o contas, despois non volve máis xanto aos meniños. En que a abuela dixo, agora non podo volver, porque sabes que esa porta. Eso é onde a muller me dixo. E a miña, meu irmán tamén. E chegaba xantadorita e dicíalle tía, estaba con unha abuela tal. E a súa irmán era moi fanática de papá, de abuelo, non? Entón, un día da Lorena dixolle, ai, cariño, podes dar un beso ao abuelo da miña parte? E la miña, bueno, vale. Claro, ela non conoceu. Solo conoceu a mamá con 3 aniños, a papá nin de broma. Estaba un pouco triste. E entonces, ben, pero porque só eles poden ir e vir, nós non. Porque se imos despois non podemos volver. E ela decía, non, estuvo a abuela aquí. E joder, que che contou? Contábache tal, ou estuvo o abuelo. E contábache todo. O que pasa que nese día que contou máis cousas na casa de Madriña Concha que lle dixen, ojo, eu sí, porque a mi niña sempre ve a papá máis a mamá. Pois a Pedriño da aldea pasa que igual. E pregúntalle, que che dixo logo hoxe? Bueno, que se tiña que ir, que había de volver mañán, pero que se tiña que ir. Eu creo que mentre os meniños son inocentes e eso, que sí que están... que veñen a xunto deles, sabes? Fixa comunión, había pouco como a María Teresa, súa madriña. Entón, ele, súa nai veu que saleu polo balcón, vestido xa, non? E dixo, pois Antonio, onde vas? Pois te vas a manchar. E que lle dixo a súa nai que se apartara. Bueno, Elvina xa non foi capaz de pasar a porta para fora. Entón, cando entrou para dentro, dixolle, veño de falar con madriña. Dixo, madriña, díxome que me felicitaba por pasar a comunión e que me portara ben. E que, claro, xer, despedirse dela e todo eso. E desde que o veo, soñaba sempre con ela. E desde que o veo ese día, xa non o veo soñar. Tiña moitos presentimentos. Meu abuelo, Sadio Carmen, que son por familia, meu abuelo veu cousas. Moitas cousas. Cousas que ele tampouco non nos quería dicir, pero sí. Eu chegaba a casa ao mellor se viña daqui que viñan a tomar algo aquí a Buín, porque era a única taberniña que había, non? E iba andando, e apareceulles unha prima, aquí arriba da iglesia, e dixolle ela, Consuelo, onde vas destas horas? E dixolle ela, a donde tiño que ir, Antonio, e teñoche que vir a despedir. E
chegou a casa, e xa estaban todas a chorar. E dixeronlle, papá, morreu a tía Consuelo. E dixo el, vaya, se me acaba de falar agora na porta da iglesia, aí con un cesto na cabeza. Foise despedir dele. Nos oíamos que tiña mal cativo. Tiña mal cativo. Era mal cativo, chamaban Que é un mal cativo? A ver, Chamaban así porque era un mal cativo, eu non sei que ia dicir, pero todo mundo dicía, María ten un mal cativo. Mas que mal cativo, eu penso que esa muller que estaba poseída. Estaba posida. Que me dis? A ver, a mí contádeme. A ver, contadme un conto. Veño, contádeme a mí aí. Pero eu non sabía, eu non sabía. Cabañeras de area. E chegaron ao camiño e viron dúas mulleres. E dixo, ai, que guapa esta rapaziña e tal. E a outra que se chamaba Josefa dixía, siga para adiante, María. Siga para adiante, e dixo ela, deixa, non pode falar con nós. E dixo, mira, toma este cachiño de pan, boló, o que fose. Eso é que non sei. Ela, miña tía era tan buña e tan inocente, e colleu. E ao Josefa esa dixía, non comas. Pero ela comeu non. Comeu non, e non se acorda máis. Ela se acorda que Josefa estaba andando, e ela quedou no camiño. Foron a buscar outro día, estaba amarrada con silvas no camiño. Entón, cando levaron para a casa, xa non era ela. Ela tiña unha forza tan fuerte, que eran 2, 3 homens aguantando dela, e ela tiraba con eles. Empezou a falar o castellano, pero o castellano cerrado. E miña tía non sabía a palabra de castellano. A nos agachámonos, non quería que a viramos e metíamos nunha habitación. Pero ela dicía, María mañá vai escapar, e por moito que credes, non ides a atracar. Poñíase nunha porta, outros nunha ventana, outros aquilo, tanto meu pai, como meus tíos, como todo Dios, e meu abuelo, pero María saltaba como se fora fríos. Por la ventana ou por onde fora, como no aire. Ela cuantas veces non, para onde ela quería, para onde chamaban as outras. Incluso unha vez se quería ir a praia de Ponforón. A praia de Arialonga. Iso é porque dixíase que tiñan que pasar 7 euros por riba para sacar o mar. Tiñes oído non solamente a elas, senón a outras persoas que a levaban a praia de Arialonga e non eran capaces. Ainda homes fuertes para intentar que pasaran a 7 euros e non foron capaces. Con elas non foron capaces, con outros que aquí de Baruña, pois sí que conseguiron que pasaran a 7 euros e parece que se pasou. Ela contaba que cando esas mulleres empezaron a falar, que dixíanlle, preguntaronlle, falabanlle normal, pero preguntaronlle, mira, ela vai algunha bruxa aquí en Baruña. Entón, a tía dixía que calara, e ela dixo, bueno, din que son os desta casa. Entón, diz que nese momento que empezaron a botar, ela dixo, botaron unha cacharada grandísima, e de día fixose noite. Nese momento, claro, foi como a consciencia do tempo, é dicir, ela dixo, nós pensamos que estamos un poquinho de tempo, pero debeu pasarse todo o día falando, con esa cacharada fixose de noite. Entón, claro, ela botouse a chorar, ela, o tía escapou, e foise para casa, e dixían que o tía tiña un collar bendecido. E por eso non lle pasou nada, e a tía María, que eran pobres e tal e cual, pois non tiña nada. E desde aquela, ela... O sea, quero decir... Ela falaba, falaban por ela, entonces, eu acordo, me contaba unha vez minha tía Concha que rezabanlle para que se fora ese mal, pero ela vía, está fulano en tal horto, está en tal sitio, e ela tiña o poder ese de ver, e tamén a forza ese de escapar. Entonces, un día antes dunha festa, ou dunha boda, non sei se foi da boda de María Teresa, da filla, dixeronlle, deixadía vir, home, deixadía estar tranquilos. Como dándose permiso a ela mesma, de parte da persona que tiña... Na miña boda pasou igual. E deixou na ir á boda. A filla dixo, sí, e a filla tamén, o día da miña boda, dixo a filla, mamá, por favor, sabes que adorite casi moito, e quero que pasemos a boda tranquila. Non vos preocupe, falando en castellano, non vos preocupedes. Vai ir á boda, na boda non vai a pasar nada, pero é mellor que ti non vais. Dicía, es de gran agradecer que nos hablen así también teniéndolo en nuestro poder. Eso contaba tía Concha, cando foi ese día da boda, que xa ver, por favor, sabes, falaronlle ben. Entón, como que esas voces, eso que había dentro, como que lle dixeran, bueno, pois ainda deben agradecer, sabes, que sabendo que temos o noso poder, que ainda nos falen ben. Claro, como que facía rezar para que se fora o mal canto antes. Eu acordo cando pasaba eso, xa non botaban fora, rapaz, fora. E dixi eu, que pasou, bro. A primeira vez que me tal, e dixime unha... Que cantos anos tiñas ti? Agora, que Foi claro. Pero foi sempre. Porque non lle tiñan misas os difuntos. Muitos anos atrás, todos, os mortos todos lle poñemos
unhas misas durante o ano e despois cada ano. Eu, justamente, agora, non sei por qué, non me importa ir a misa á iglesia. Miro na televisión, parece que como que estou máis a justo. Teño a foto da miña meniña, porque hai un ano que me falleceu unha filla. E teño a foto de frente, e parece que, non sei, encontro-me como máis a justo. E ofreço a misiña por ela, e despois ofreço por aquelas persoas que non teñen que piden a Dios por elas, porque hai moitos. Esa xente que morreu, que morre no mar, que non teñen quen lle colla unha man nese último momento. Xente que morreron agora nesa descasé de Venezuela. E cando foi do COVID, cantas persoas morreron sin saber siquiera nin quen, onde están. E ti rezas por esas que non lle reza nin quen. Que non lle reza nin quen. Para que estean tranquiliñas alá. Para que estean tranquilas e que Dios... E Dios as teña na gloria moitos anos sin nós. E que o día que me chamen, o día que me cheje, a mí, chéjame, pero eso non teño ningún problema. Non. Non temos presa. Pero non teño presa. E pídolle a Dios que a miña meniña estea con su padre. Aí van. Eso sí que lo pido sempre. Quixeras, pero xa non teño dúda que sí que está con su padre. Que non se conoceron aquí nesta vida. Non se morreu conoceron. moi noviño lá, 39 anos tiña o meu home cando morreu, e a miña meniña tiña 4 meses. E non se conoceron. E entonces agora, cando ela quedou en coma, que estaba no hospital moi grave, cando quedou en coma, dixo o noso médico, mira, entrou ela en coma, non a puxemos nós, vale? Tanto pode estar un día como pode estar días, ou horas, ou que sea, non sabemos canto tempo. O único que vos que irades acelerar ese coma, se queredes acelerar, se son cousas vosas. E colleu, mira, ten dolor? Non, dolor non ten ninguna. Pois se non ten dolor, está facendo o camiño hasta chegar onde su padre. E non queremos cortarlle ese camiño. Vamos a estar aquí con ela hasta que termine. E así estuvemos. Tuve a suerte de tela colleitiña da man hasta o último momento. Que hai moita xente que non ten esa suerte. Que lle morre no mar, ou que lle morre nunha carretera, ou que lle morre nunha desgracia desas que están pasando. Eu tuve a suerte, tanto como meu home como a miña filla, de estar ao ladinho deles na beira da cama. E doulle gracias a Dios. Moi ben. Pois vamos a deixar, vamos a cambiar de tema, porque isto é moi bonito, pero ponse a todos a piar un pouco de jalín. Eu estou moi contenta, pois, porque a miña meniña era moi alegre e a ela non lle gustaban as tristezas. Moi ben. Eu quero vivir o que a ela lle gustaba vivir. Pois eso, hai que botar aquí moitos anos sí. Que non che vexe triste. Eu sei que agora, a este momento, ela estará super encantada de que eu estea falando isto. Sí? Sí. Cando toca a morte a campana, toca dolorida. Pero é outro conto. Primeiro, cando está tocando a campana, dolorida. Dolorida xa non sei. Sí, notas un sonido moi grande. Queda resonando moito tempo. Como se tuvera rever o sonido. Sí, un grupo, además é un sonido raro, suave, non é campana, non é... Pero un sonido máis largo de difunto. Sí. É sona como diferente a outras veces. Para un campano ou para un entierro, toca unha campana e o sonido xa se nota. Que é máis suave, máis largo. Máis roncudo. Diz que chama por É un noto máis fino, máis débil. Sí. E ti notalo tamén? Eu sí. E vou deixar de vir a Baroña. Pois aquí en Baroña, San Pedro, San Señor, cando o descaspe, que lle cerraban os ollos, pero que diz que abrían un ollo abrían. E diz que iba un da familia. Me cago en todo, se abría o ollo de fundo. Sí. A ignorancia como facía antes meus pais, miña nai, e foi con miña abuela, pois eu collín hasta era un pañal que eu indo aos sogros dos que tiñan antes os rapaces para limpiar os azulecos. Boa, Portugal trae o quete deles, teños para limpar. Pois eu collín un que lle tiña a ele, puñelo cando lle daba de comer. E o que fixen foi amarrar para que non quedara como agra.
Pues error, llegou Sí, Pero facía facía tamén sí, sí, tamén, A nai de Moncha, de Nina, dixía que sabía coutar os difuntos, chamaba ela así, coutalos. Entón, creo que poñía unha vela, si facía cruces, por exemplo, a miña tía abuela. Josefa, tente en ti como Jesucristo se tuvo en ti. Eu iso oño a ela. Para que non se descompuxera, para que non se descompuxera, que non soltara nada. Que non soltara nada, era descontar velado. Pero se facía aquí no emigo, Aquí no emigo. Vin casa unha piqueira, cunha vela bendecida. Unha vela, Josefa, tente en ti como Jesucristo se tuvo en ti. Mamá sempre me dixía, mira, escoita a campana, síntese difunto. Quedou eso, noto, cando sona a campana, morreron moitísimos uns atrás do outro, eu sentía que, ai, mi mãe, non acabamos aquí, e a semana seguinte outros, vamos, vos acordamos? Estábamos ali no velatorio, e quedábamos moi poucos porque xa era pola mañana. E Fina pequena madrugaba para ir para Noé, para a churrería, e veu ali rezarlle. Eu xa me iba a ir para a casa, e di Fina, ai, abreu un mollo. Eu claro, eu abaixei a cabeza, porque xa non querías mirar. Eu abaixamos así a cabeza todas, e di Fina, ai, abreu os dous. Ai, madre, eu xa non vou para a casa. E di Manolo, ti vas dixo, non, eu cando sea día vou. Collín un pánico, e as outras igual, xa non se moveron dali. É ardiloso. A ver, eu non quería mirar para ele, pero non sabreu así todo de golpe, pero queda allí. E, de feito, quedaban dous para morrer despois dele. José da aldea, Morreu há pouco tempo. claro. Acórdome como E despois o Manolo o de Vilar. Viña meu pai, era un chaval, viña de Queiruja, e viña aí todo polo monte, e viña a Santa Compaña, e ia a correr todo acojonado, e a Santa Compaña, e chegou a un descampado, e era a luna. Era a luna. Por os negros tidos, dijo era a Santa Compaña. Cantos niños me veía. Aí vai outro das viveiras. Veña, vai. Eran dous matrimonios aquí da aldea. Entonces estaban casados, claro, en matrimonio estaban casados. Un estaba algo pillado pola muller do outro. Entonces, cando se vían así pola pel, ela chiscaba o ollo, ele chiscaba o ollo, e íbanse. E volvía outro día, e chiscaba o ollo, e vai un día chiscou o ollo, ele chiscou o ollo, e ela chiscou e fixelle así. E dixo, está algo quere. Pois a noite vou ir intentar ir por ali. Pero antes de ir para intentalo, foi pola taberna, e tomar uns viños ou algo para poder ir. Entonar. Porque senón non se atrevía. Entonces foise por detrás, enganchou na silveira, e el tira e non iba. E empezou, José, déixame, que a min Rosa non me gusta. E tiba para diante, e non iba. Déixame, José, como estaba algo, déixame, que a min Rosa non me gusta nada. E vai, e quedou medio adomiñado. E vai, cando espabilou algo, pero mira que a min Rosa non me gusta. E vai, foise mirando, e veu que estaba enganchado, desenganchouse, foise correndo, e vai, saca o tarabelo da súa porta para abrir, e dixo, non vou pola ventana. Vai, foise para subir pola ventana, e cando os que estaban dentro sentiron bater na porta, vai para subir pola ventana, e vai, salta o José pola ventana para fora. Ai, carai! E outra vez aquí, José, non che dixo que a min Rosa non me gusta. Non che dixo que a min Rosa non me gusta. O sea, que os outros tamén se chiscaban o ollo. Pero el, como era máis, e non se daba conta. Entón, contou un conto que dixo ela, era unha muller maior ou unha amiga dela, e máis o marido, non? Ela tiña un marido, dixo, o marido era tan malo, que ela tiña así como un pouco xa de medo, de respeto, dixo, bueno, entón resulta que ela un día, como se lle mollaron os socos, ou non sei se eran os socos ou os zapatóns, entón que fixo, puxos a secar no forno da cociña, non? Dixo, pois vou poñer aquí os socos a secar, para que me sequen e tal. E entón os socos queimáronse, e dixo, ai, Dios mío, eu como lle dixo ao meu home que se me queimaron os socos.
vai me matar. Ai, agora como yo digo, bueno. Entón, dixo, bueno, foron para a cama, todo o rollo, dixo, pois na cama será o mellor momento. Cando xa o outro estaba todo acaramelado, e xa todo, dixo ela, ai, espera, que deixe os sacos no forno da cociña, que non se me vayan a queimar. E dixo, se se queiman, que se queimen. Que me mire que vai que saber. Foi o mellor momento. Cando pasou isto da playa da Area Longa, aquí xa fai anos, claro, para a xente maior iso era unha cousa moi forte. Espera. Sabes que pasa? Que os que van a ver isto non saben cal é o conto da Area Longa. O dos nudistas. Pero tes que facer un resume do que significa. Fai moitos anos... A ver, veña, dalle. Non, que non o sei. Espera, vainolo a falar o experto. Ai, bueno. Sí, resumen, E empezo. Veñan, antes viña aquí as alemanas a poñerse en toples. E nunca pasou nada, depois se poñían en desnudo Integral. integral na praia de la Lunca, que además é unha praia difícil de chegar, que non é unha praia que vai a calquera. Bueno, calquera persona que queira saber algo máis, que busque Tetiñas Free, van a ver todo o que hai do tema da Area Lunca. Pero, como din eles, claro, para as persoas maiores chocaban que a xente estuvera desnuda, non? Entonces... Había pouco que me casara, vivía na Coruña, cos rapaces, eran pequenos, eu aquí non estaba desa. Pero bueno, escoitaba, claro. A mí non me chamaba moita atención, chámache, pero eu era máis xoven, non é como a xente maior, non? E había moita xente que miraba, uns desde a carretera que pouco verían, porque ainda hai unha distancia, outros con prismáticos, xente maior. Sí, claro. E un señor colleu os aparellos de pescar e foise para pescar, pero non foi para pescar, foise esconder a mirar. Deberon de cachar, entendes? Deberon de cachar. Que pasou? Desnudárono e tiraronlle os aparellos ao mar e mala roupa. Deixaronlle o calzoncillo e tuvo moita suerte. Tuvo. E deixaronlle o calzoncillo. El veuse andando todo pola beira da ribeira e ninguén o veu, claro. Pero que pasou? Se iba para a súa casa, iba a ver moita xente. E meteuse na casa da filla. A filla non estaba a consogra. E así que o veu, botou a man á cabeza e dixo, "Ala, José, e ti que che pasou?" Cala, que me tiraron ca roupa ao mar. Dame daí un pantalón do meu fillo. Para a casa, un momento. Para ir para a casa. A muller non sabía que lle tirara a roupa ao mar. E non preguntou tampouco. Despois contaría, non sei se o contou el, pero iso xa é de adiviñar. Se lle tiraron a roupa ao mar, desde a Area Longa andando, a ver, aí estaba junando. Xa, só hai que sumar. Entendes? Tetillas free. Titiñas frío. Ti vas a apañar a erva, non faz como outro que vai cos aparellos para mirar. Había moita xente, a veces encontraba só con unha tomar o sol, ali, dixían as persoas maiores, dixían, home, que non me pise a erva. Entonces, moitos dixían, vou tendo posición disto, non, vou está pisando a erva, non me dixen que a erva, Eu conto pero que non sala, Que non sala. Antes iban ás feiras. Entonces estaba unha muller cun cabalo, un burro, non sei se era cabalo ou burro, que era. E o burro, pois, estaba Sí, xa nos pasemos a situación. E digo, rapaz, mamá, papá, que ten ese burro? Nada, meu fillo, vamos que está enfermo. E pasou. Pero despois chegou súa nai e dixo, mamá, mira, ese burro diz que está enfermo. E dille ela, ai, meu fillo, se quera teu pai tivera tanta salud como eu. Isto hai máis de 50 anos, cando os homens, contara a miña madriña antes de ir para San Sebastián, os homens normalmente iban para a taberna e as mulleres quedaban na casa, cos fillos e todo o rollo. E cando ainda non había cuartos de baño tampouco. Entonces, pois, ao final elas chegaron á conclusión de que eles iban e elas quedaban e tal, entonces, pois, armaron así unha como chegades a unhas horas avanzadas, nos acostadas completamente, e veño un puxón para remexernos e vos metervos no sitio quente.
Así que nos cansemos de aguantarvos, vamos tratarvos con sangre fría, darvos coa vacinilla onde sea, ainda que estea con mercancía. Que guai! Eu quero que me contes. Bueno, vou contar, pero é un pouquinho largo, pero é unha historia de hai máis de 50 anos, que nos días de hoxe xa non está actualizada como esta de... Moitos dos xóvenes xa non saben nin se hai vacinilla, que se é unha vacinilla, seguramente. No, claro, non saben, pero bueno, podemos apuntar. Bueno, pois, agora vou contar outro que tamén daquela, ten máis de 50 anos, A ver, empeza así. 52 anos, xa non era un neno. Xacobiño da Portela acaba de se casar, con Carmela da Furada, a máis guapa do lugar. Xacobo era listo como veterano, pero ao casarse levou gran petardo. Pensou que Carmela estaba silleira e a pobre estaba de mala maneira. Unha noite de inverno que facía moito frío, Xacobo e máis Carmela atopáronse no muiño. E aquela noite Xacobo contento tratou con Carmela o seu casamento. E ao cabo de 4 días que de casados levaban, alá pola medianoite Carmela púxose mala. Xacobo asustado tirouse da cama. Que tes, Carmeliña, miña namorada? Eu non sei que teño, sei que vou morrer. Vou a polo médico Xacobo a correr, pero antes de ir traime unha pouca manteiga para fregar esta barriga que me dá unha veiga. Xacobo, descalzo, mortiño de frío, 14 escaleiras, saltounas dun brinco, abreu a lacena, colleu a manteiga e con tanta prisa rompeu a pucheira. Frótame, Xacobo, Carmela dicía, e apriétame ben de baixo para arriba, que eu non sei que teño na miña barriga, dolores tan grandes non tuven na vida. Despois das freguiñas dadas, Xacobo todo asustado, foi ao pobo polo médico, o que chegou de contado. Mirouna nun xeito por baixo e por riba, e ao ver como estaba, pegáballe a risa. Xacobo, chorando moi triste, decía, fágallo que poida por salvarlle a vida. Esta rapaciña está ben, por hoxe non hai peligro, que o mal que ela ten é moi coñecido, porque é claro que a rapaza estáche de parto. Señor doutor, non se engañe, só en 4 días que levo casado, como pode ser que ande de parto? Si eso é verdad, estouche arreglado, nunca eu na vida me houbera casado. Pois isto é verdad, así que xa sabes, deixa de chorar, que dentro de pouco terás que arrolar. Xacobo, enfadado, colleu a maleta e foi para Venezuela, e deixou quedar a pobre Carmela. Así é que, rapaciños, escoitad este consello, hai que mirar ben as nenas antes de casarse, pasarlle revista como militares por baixo e por riba. O pobre Xacobo, por ser confiado, tocoulle unha moza comida do rato. Hai máis de 50 anos, Que memoria, que memoria! Ai, moitísimas gracias! Pero que memoria, Joder, non te digo eu, igual! Estame acordando, eu penso que sei o principio desta historia. Porque o principio desta historia empezou antes no muiño. E miña nai sempre conta isto. Buenos días, churrusqueira, moito chei de agradecer sempre que vou ao teu muiño, sempre me deixas moer. E non falaban de fariña. Estando yo en la mi choza pintando en la mi cabaña, vi de venir 7 lobos por una oscura cañada. Venían echando suertes cola entrar en la majada. Le tocó una loba vieja patituerca, cana y parda, que tenía los colmillos como puntas de navaja. Dio 3 vueltas al rendil y no pudo sacar nada. De la otra vuelta que dio sacó la borrega blanca, hija de la oveja churra, nieta de la orejisana, la que tenían mis amos para el domingo de Pascua. Aquí mis 7 cachorros, aquí perra trujillana, aquí perro de los hierros a correr la loba parda. Si me cobráis la borrega cenaréis de mi hogaza, y si no me la cobráis cenaréis de mi callada. Los perros tras de la loba las uñas esmigajaban, 7 leguas la corrieron por unas sierras muy agrias. Al subir un cotorrillo la loba ya va cansada. Tomad, perros, la borrega, sana y buena como estaba. No queremos la borrega de tu boca lobadada, que queremos tu pellejo para el pastor una zamarra. De la cabeza un zurrón para meter las cucharas, las tripas para vihuelas para que bailen las damas. Isto é tamén unha historia das que había... Pero eu aprendina de nena, que eu a min enseñarame unha tía abuela e dormía con ela e dixelle, eu conteme un conto. E eran uns contos. E quedoume tan grabado que non se me olvidou. Enseñei ao meu neto con 3 anos, Adrián, sabía de memoria. Estaban a apañar o atume.
a muller estaba embarazada. E dixo ela, ai, vou mexar. E vai, e rimouse, tonto, e xa puxose a mexar. E dali escapa un conexo. E vai o home, vai a correr atrás dele. Vete, que eu sou teu pai. Vete, que eu sou teu pai. Era primeirizo o home, logo. Eu vou a piñar aquí. Non nos chegou o tempo a nada, eu penso que nos fai falta unha segunda parte, non? É moi terceira. É moi terceira. Bueno, os capítulos que sexan. Nada, eu quero personalmente agradecervos moitísimo que esteades aquí hoxe un domingo co calorazo que fai a comida para facer a misa sin ir a dar. Estamos aquí cos contos das silveiras. Queremos outro capítulo de contos das silveiras? Sí. Vou volver a repetir a pregunta e contestamos con moita énfasis. Queremos outro capítulo de contos das silveiras? Sí.